batalla campal, cos farelos e a fariña como únicas armas, marca o inicio dun dos entroidos máis longos do mundo, o de Xinzo. Oficialmente se comenzou a ter lugar a noite do sábado anterior, co petardazo, pero o domingo fareleiro segue sendo para moitos, a data coa que comeza a mellor parte do ano do calendario. Non é preciso ir disfrazado, obligatorio por cuestións de saúde levar unhas gafas, canto máis pegadas mellor, e imprescindible asumir que de aquí non sae ninguén vivo. A fariña non respeta a nadie e así de branco todos somos semellantes. Para distinguiros de Xinzo do resto de participantes nesta loita, os primeiros son os que máis guerra dan e os que máis se deixan dar.